Vilamartín de Valdeorras xa está preparada para unha das citas máis agardadas do verán. Mañá celébrase a 18ª Festa das Covas, unha festa que volverá a abrir as portas a ni máis ni menos que 42 bodegas para compartir viño, gastronomía e un patrimonio único que permaneceu oculto baixo as rúas do municipio e tamén dos montes. Hoxe vimos conocer algo máis desta festa e para iso temos un programa especial e xa temos aquí con nós no estudio a alcaldesa de Vilamartín de Valdeorras, Xerezade Núñez. Hola, bo día. Hola, bo día a todos. E porque non temos aberto ese micro, porque teis ao revés, telos que cambiar este de aquí e ese. A ver, Ahí estamos. ahora, Aquí. aí está. Hola, bo día a todos. Temos con nós tamén a Vicente Rodríguez Ferrer, el é membro e traballador, sobre todo traballador desa Festa das Covas. Hola, bo día. Bo día. Antes de nada, queremos desde aquí darlle o pésame porque hai 2 días faleceu a súa mãe, sentímolo ben. Sabemos, ademais, o que lle costa estar hoxe aquí, pero é un traballador, o que decía, un traballador incansable, é unha persona que sobre todo ama as covas e ama esa festa. O noso máis sentido pésame, Tito. Gracias a todos. E tamén teríamos que ter con nós nestes intres, hai varias, pero é varias, saben que concelleira en Ávila tiña un concello, un pleno que comezaba ás 9:30 da mañá, e la decía que era pase niño, pero estas horas ainda non remateu ese concello. Ela vai ser a pregonera hoxe na pequena, pero imos a desgranar o que vai ser esta festa, Tito. Empezamos, si queres, por ti, para que nos digas que vai haber hoxe nesa pequena. Por que a pequena? Por que se fai hoxe ese pregón? Bueno, é o pistoletazo de salida da Festa das Covas. E, por tanto, facémolo no recinto onde normalmente abrimos as covas. Facémolo no barrio de Cildeirais para abrir unhas covas e ter medios contentos a aquela xente que traballaba. Aí facedes esa festa que era previa para... xa están todas as covas limpias, xa está o viño preparado. Bueno, pois ahora vamos a disfrutarnos. Pero desde hai uns anos como dice o refrán, fillos criados, traballos dobrados. Festa xa encamiñada e traballos dobrados, porque esa festa abrístela a un pequeno a xente tamén, non? Non é que abrimos, é que tampouco lle podemos quitar a un coveiro de dicir traigo uns amigos, quero abrir a cova, quero ambiente. A ver, esa festa foi para disfrutar dos coveiros, porque, a ver, mañá non podemos. Entón, pois, bueno, vamos facer unha pequena festa, vamos facer como se fora a ruta, vamos polas covas, bueno, o que se fai no que é na ruta das covas. Entón, claro, o que tú dis, era para nós, pero bueno, era para nós para traballar nós. Eso, unha cousa leva a outra. Sí. Primeiro empezan os amigos, despois os amigos dos amigos, pero ahora hai que poñer unha charanga, e agora hai que facer o pregón, os que veñen o pregón hai que convidalos. Por certo, están convidados. Pero bueno, a pregoeira vai ser, como ben sabedes, Eva Arias, a atleta, ou foi, levou o nome de Vilamartín polo mundo adiante. Sí. Entón, pois, pensamos nela. Entonces, dixo xa, temos que andar buscando a ver onde vamos a buscar, e, bueno, requeiu ela. Aceptounos, entón, pois, como tú dis agora, ela está tamén con outras ocupacións, política, en Ávila, entón ten que tamén atender aquilo. É dicir, tan pronto salga do pleno, ven correndo para ir. Vamos, non vos preocupedes que vai estar. Gústame que ademais levades unhos anos que son coveiras, son mulleres as que fan ese pregón, moito tempo silenciadas ou non preguntadas, máis que silenciadas, e agora dadesnos vos. Eu métome aí nese saquiño, porque creo que as mulleres
teñen que ter voz e que vos já dedes e de agradecer. Bueno, as mulleres están por atrás, é dicir, non dan a cara, pero son as que traballan, en realidad son as que traballan, eu vexo pola miña muller, son as que traballan. A primeira muller foi unha pregoeira, e por certo, foi a miña sobrinha. Ajá, sei no. Silvia. Sí. E fui moi aceptada. E a partir de aí ya se viñeron outras. Bueno, dice, vamos buscar mulleres que, bueno, tivemos outro problema tamén, a raíz da Silvia, da miña sobrinha, que me botou en cara os nomes das covas, porque lle poñen nomes de homes e non lle poñen nomes de mulleres. Pois temos que cambiar algún, para que sea 50-50 ou 60-40, pero de mulleres, non de homes, de 60-40. Pareceme ben. Entón, algúns nomes cambiamos. Pois de muller a muller. Vamos a falar con unha muller que agora está aí rexentando Vilamartín, ela é Xereza de Núñez, colleu a alcaldía canto hai 2 meses, Xere? No, en xuño, un mes. Mi madre. En este mes pasou de todo, muller. Pero bueno, aí estás. Falaremos para a semana que ven, como combinamos deste primeiro mes, que ven atragantado. Bueno, pero como ben vemos, as mulleres sobrevivimos a todo. Pois sí. Ahora vamos de festa, Xereza, de que lle parece que sean mulleres pregoeiras, pero sobre todo, que lle parece a festa das covas? A ver, eu sempre fun defensora da festa das covas porque, lóxicamente, me criei con eso, ¿no? Con ese entorno, con ese ambiente. E sobre todo, sendo de Vilamartín, que somos xa amantes da terra, do noso patrimonio, e as covas é casi o patrimonio máis valioso que temos, e que preservamos ademais con celo todas as familias, que sempre decimos que quen ten unha cova ten un tesouro, pois eu sempre fun unha gran fan e gran participadora da festa das covas. É verdade, Tito, non? Sí, non o vou negar. É verdade. Pero teño que decir que a pequena, concretamente, con respecto ao que dice Tito que abriron, a pequena é o máximo. A pequena é o máximo porque é un día no que estamos as xentes do pobo, porque claro, ao final aunque abran para os coveiros, aquí, como todos somos familia, todos somos amigos, ao final acabamos todos ali. E a verdad que é un día que se disfruta íntimamente de unha festa. Como é tan grande a festa das covas, ese viernes permítenos estar a todos xuntos, bebendo viño, tomando uns pinchos, intercambiando opinións con xente que non coñecemos, que se achega por curiosidade, e xente que é de Vilamartín, pero que sempre volve, porque é moi sinalada, esas datas son moi sinaladas estas, porque a xente que está fora, o que estábamos fora, que eu estuve 15 anos fora, sempre volvemos para estas datas. Que nos gusta presumir, e cada ano traíamos amigos, sempre veñen amigos de fora. É raro o ano que non veñen amigos de fora. Entonces, é moi especial, é como se fora Navidad, pero en agosto, sabes? É un ambiente maravilloso e a verdad que temos unha festa de referencia en Valdeorras que podemos presumir, que ningún concello de Valdeorras congrega tantísimas persoas nunha mesma data, nun mesmo espacio, en un recorrido que ¿cuánto abarca este ano? 42 covas ou 45? 42, pero no percorrido non queda masificado porque temos 3 kilómetros de calles contabilizados. Entón, o que pasa que no primeiro, nas primeiras calles que non coñece, métese aí, pero a ver, se esparce nas 42 temos 3 kilómetros, que é dicir que podemos presumir delo, podemos meter 5.000 personas e non está masificada. Pero vamos a ver, Tito, que non coñece as covas, virán dos 4.000, non? Quantas entradas vendedes? Vendemos a 4.000 e algo, pero temos capacidade para 5.000. É dicir, nós temos preparados, se aparecen hoxe 5.000 personas, non van quedar sen comer nin beber. Vamos a ver, por desas 5.000 ou desas 4.000 e pico, eu digoche que o 80% xa veu algunha vez, porque en 18 anos... No, 28, perdón. En 28 anos
vamos, a xente veu, repetiu, repetiu, xa ahora xa trae hasta os fillos, Exacto. que xa poden beber. Por certo, hai xente que xa empeza ao revés, empeza por atrás. Eu empezo ao revés, pero Entonces, facendo fotos. Claro, entón é que xa coñece, dice, hostia, é que paso mellor, voume por aquí, e depois ao final xúntome abaixo. É dicir, como as temos numeradas, non hai problema de perder. Se está o grupiño ali que se esquivou para outro lado, e non, é que estou na 24, é que nós estamos na 12. Colle o ruteiro, que temos un ruteiro, é un trítico informativo, e por el pois, están señalizadas as calles, e máis as covas. E o propietario da cova, o apodo, o nome, ou o que sea. Eses que cambiaron a muller, que empezaron a transformarse con nomes de muller. E eses que cambiaron o nombre por nome de muller, que nome lle puxeron? O da muller, o da mai, o da tía, non sei que, ou dunha persona, ou dun escritor, non sei, qual é o nome que se opta por el? O nome que se opta moitas veces tamén non é o propio que ten, é de onde veu esa cova. Meu irmão ten unha cova que lle chaman a cova da Mouchenga, e dicen, e quen era esa Mouchenga? A Xere, que é noviña para min, que eu son digo eu, a cova da Mouchenga, igual non me sabe dicir quen é a cova da Mouchenga. Certo que non. Ves? E quen é a Mouchenga? A Mouchenga era unha señora que tiña unha cova, que estaba solteira, que lla vendeu á parroquia. E a parroquia despois vendeulle a outro, aos Santos. E os Santos vendeulle ao Sisto, e meu irmão agora fíxose con ela. Entonces querelle guardar, porque é un apodo, e todo saliu da filla de Silvia, da miña sobrinha, dice, non, Mouchenga. É que é un nombre era un apodo, a ver, era un apodo dunha señora. Eu non sei o nome xa como lle chamaba. Son apodos, pero como pega máis non é María, Carlos, José, que somos a maioría. Entón, pois, por eso. E máis que nada, porque tamén ten nome de muller. Estas historias son as que realmente fan cova, fan comunidade, e fan que cando vayas ali non é igual ir á cova da Mouchenga que a do Tito. Sí, pero é que a do Tito le ven as críticas da sobrinha que teño que en directo para todos. Bueno, pero está chula a do seu pai que ten esa historia e que se haxa recuperado esa historia que poñer un nombre por poñelo. Ou non? Estamos falando de outra cova, a cova do Román, a cova do Ferreiriño, pois son nomes que, a ver... Bueno, é como unha preservación de toponimia de lugares, pero de apodos. Lóxicamente, aunque a xente nova, que non son tan nova, pero gracias, non? Non sabemos quen era Mouchenga, pero sí sabemos onde está a cova da Mouchenga. Eso é moi importante. Claro, ao final controlámolas todas polos apodos. Claro, é que moitas veces non lle sabe o nome a xente, nos povos ben, non sabes tú que, claro, había moitos Josés, moitos Manolos, e moitos eso, había que poñer un apodo. Eu estuve moito tempo levando a un neno a Pitín, e un día dixenlle, pero tú de quen eres? Dime 200 nombres, hasta despois que me dixo, son o fillo do Pirinolas. E dixen, bichos, e empezares por aí xa estaba. Pois é unha historia real. Tamén temos que ter moito cuidado con eso, porque hai moita xente que os apodos que tiñan pois non gustan, e nos chamámoslo por eso, pero bueno, hai que respetar tamén. No, a que chegando xa só este impás, tú que che ven dos teus pasados ten que ser sempre aberto. Que máis dá que fora mote por bon? Por bon non había ningún mote. Non. Entonces, pero tú tens que estar orgulloso dese pasado e dese mote. Nin máis. Eu creo que sí. Pero bueno, é o meu parecer. Pois esas 4.000 personas, 3 kilómetros e pico camiñando, pero sin duda, a calle por antonomasia das covas, e agora non me vais a ir o nombre. O Caño. O Caño, aí no Caño é unha verdadera pasada. Ahora que vayas, desde que comezan hasta que cerrades as covas, aí é un fervedeiro. E é unha calle preciosa, non? Sí, a verdade que sí. É unha rúa desas das que podemos presumir, que salen todas as fotos, porque a verdade que é preciosa. E aparte, é fermosa tanto cando está baleira e pola noite iluminada, como cando está chea de xente. Creo que teño aquí a Eva Arias xa. Quantas covas hai no Caño, sabes, Tito? Ui, ora pois mira unha pesa, pero moitas. Pois empezamos
20 algo, pero claro, non están numeradas según abren, Claro, porque non abren todas. Claro, non abren Pero- todas. Pero hai moitas. Ao redor de 30 ou máis, ou menos. máis, Sí, sí. sí. Porque hai polas dúas, aos dous lados da calle pareadas todas, todas pareadas. Bueno, contame o programa mentras chamo a Sí, Eva, si che parece. sí. O que va dester de pinchos, o que hai Pero antes e empezaremos pola despois. pequena. A musical. A pequena, dalle. Por certo, empezamos pola pequena. A pequena comeza hoxe ás 8:30 da tarde co pregón de Eva Arias. Depois vamos a facer homenaxe a un cobeiro, que será Agustín Fernández Núñez, e a un colaborador que nos deixou. Entonces, pois queremos agradecer o traballo que fixo Non, tira. polas covas. Sí. Vale, entonces é Enrique Álvarez Barreiro, o exalcalde de Villamartín. A partir de esa, acabado o pregón, os homenaxes, comenzaremos o que é a visita ás covas. En Cildeirais abriremos 5 covas. Elí teremos callos, teremos empanadas de 5 tipos de empanadas e entremeses. E nada, comer e beber e disfrutar desa ruta E bailar. Comer e beber que é a festa, comer e beber e bailar. E quen van estar, quen van estar aí nesa festa? Estarán os que grupo, que charangas vai estar? Nada, xa temos un segundiño. Eva, métote a mesa. A ver. Estas son cousas do directo. Eva acabou ahora mesmo ese pleno no Concello de Ávila e témola xa aquí. Hola, bo día. Estaba explicando Tito o que vai haber hoxe na pequena. Xa che digo que tes garantida a empanada, os callos e unha paella, non? No, a paella non. Non. Aí deben, mentras estaban marcando o teu número, Eva, estaba el dicindo o menú. Teis que pôr os cascos porque senón non escoitas a Eva. Eva, si me permites, Tito, facer un inciso para falar con Eva. Eva, pregoeira, ni máis ni menos que das festas das covas, pero este pregón xa eres unha experimentada. O ano pasado fuches pregoeira, ni máis ni menos que das festas do Cristo, e este ano das festas das covas. Non sei, non che vou facer elegir, pero creo que estás moi orgullosa de ser pregoeira no teu pueblo, non? Os días. Cando o ano pasado, cando facías este pregón das festas do Cristo, falabas de pizarra, falabas da túa profesión, porque a túa foi profesión o atletismo, e aquí hai que falar de viño. Como estás posta no tema? Sabes, sí.
como atleta levaches o nome de Valdeorras, espalláchelo por moitos lugares de España, tamén vas a espallar o que é a nosa cultura de viño, creo. Ou xa estás espallando. Eva, vamos deixar que Tito acabe porque estaba co da pequena e ahora vamos á Festa das Covas. Sé que nos quedan apenas 2 minutos, pero bueno, prometemos estar, si queres, quédate estes 2 minutiños e a ver si podemos interaccionar algo. Tito, que vai haber mañá? Mañá. Sí. Festa. Festa rachada. Bueno, mañá vai haber, como sempre, a ver, o que é a festa grande, o que é a Ruta das Covas de Vilamartín. Un día especial. O primeiro que vai haber, pois mira, pois a partir das, ou como vai a ser, a partir das 7 teremos ali dous postos de entrada para coller entradas, as que non compraron online, que pechou esta noite pasada, pero que non se preocupe a xente, que hai entradas. 1000 hai de entradas repuesto, ni máis ni menos, 1000. Hai entradas. Entonces que non veña con un medo de que vai quedar sin entrada, que hai entradas. Vale? Ese era o primeiro. Despois temos, a ver, a novedade é que na Rúa Irida e Rúa Xustino Fernández, en colaboración co Concello de Vilamartín, temos o que é un fío musical, é dicir, que vai estar con música esas dúas calles, incluso enfocando hacia a Rúa Irida, hacia arriba, e no final de Xustino, que é onde lanzamos co caño. Permíteme un segundo, a Rúa Irida é onde se collen as entradas, esa calle toda que sube para Bueno, onde hai un puesto de entradas, tamén non hai na Rúa Compostela. Vale, hai 2 puestos de entrada. Bueno, quedan tamén o que é a megafonía, queda tamén exposta hacia o caño, queda exposta hacia arriba, hacia a Rúa de Irida, e nos tramos, noutras zonas onde hai covas, pois habrá 3 charangas. É dicir, onde non hai fío musical, pois teremos charangas animando. É dicir, que a festa vai estar animada. Outra novedade é que hai a parte da comida que hai nas covas, hai 2 postos de comida, un de chourizos e outro de orella cocida. É dicir, bueno, outra novedade é tamén que dentro do que hai das covas tamén hai lacón asado. É dicir, que os coveiros teñen un pouquinho máis de traballo porque teñen que cortar o lacón e poñer ali, porque non lle cortamos. Que traballen tamén algo, non só vamos traballar os da asociación. Perdonando. Nada, quedámonos sin tempo, perdoade, pero o tempo na radio é o que é. Moitas gracias por estar aquí, moitas gracias Vicente Rodríguez Ferrer, membro da asociación. Moitas gracias, Eva Arias. Estaremos hoxe aí na pequena para escoitarte e tomar boa nota e despois contarlle a xente o que tú nos digas. E moitas gracias, Xerezade Núñez, alcaldesa de Vilamartín de Valdeorras. Os 3, que pasedes, empezando xa aquí, unha boa festa das covas. Mil gracias. Gracias. Eva, gracias a vos. Un bico e nada, vémonos esta tarde, a partir de que hora, Vicente? A partir das 8, 8:30. Pois aí estaremos. Xa sabes que despois alargas un pouquiño, dicimos ás 8:30 e cando comenzamos ás 9. A ver se chega a Pregoeira a tempo. Pregoeira chega a tempo. No, ven correndo, esa non lle fai falta coche. No, ven seguro, Ramontes. Eva, donde estás xa? Xa estás por León, máis ou menos, non? Non pasa nada, é por isto de vir correndo, nada, sin prisa, que antes das 9:30 non, xa che digo que non empezamos. Perdona, Eva, Nada, xa me pasei aquí, pero bueno, espero que os de Onda Cero non me reñan, e se me reñen, pois... Estamos de festa. Estamos de festa, eso é. Graciñas por acompañarnos. Hasta loguiño. Dios. Venga, gracias. Por nos ímonos, agardámonos aquí o luns a partir das 2.